Parais é unha asociación de pais que se creou fai xa pois cerca de 30 anos. En función dunha necesidade de unhas familias que tiñan uns fillos con autismo, con trastorno espectro autista, é que a sociedade a nivel de educación, a nivel de servicios, pois non lle daba respostas para poder atender estas necesidades que sobreviñan. Entonces, pois bueno, pois ocorreuselles a xuntarse e poder dar unha atención educativa adecuada ás características e as necesidades de estos críos. Aspanaes naceu modestamente fai 32 anos na Coruña, mais hoxendía xa posúe 4 centros educativos con máis de 100 escolares, 2 residencias e 4 centros de día. O seu obxectivo é atender e respostar as necesidades que sofren as persoas con trastorno de espectro autista. Os ámbitos que les teñen afectados todos, en diferente nivel, pero todos, son a comunicación, a interacción social e a flexibilidade mental. E iso fai que precisen pois unha intervención específica que vai a esas áreas concretamente e que interveña sobre elas, non? De diferentes modos e adaptados tamén ao nivel de afectación que ten cada un. Dentro dos trastornos de espectro autista existen distintos síndromes, como o de Asperger, o de Rett, o trastorno desintegrativo infantil ou o autismo propiamente dito. Falamos dun continuo no que hai desde un mutismo absoluto, por exemplo, a nivel de linguaxe, hasta un neno que ten unha linguaxe moi prolixa, pero que lle faltan capacidades de comunicación, digamos, ou de interacción a nivel de manter unha conversa ou demais, non? E a variación é inmensa. Por eso a importancia dos programas individualizados, porque cada neno é un mundo e a ese mundo hai que chegar. Nos centros de educación especial de Aspanaes impártese a aprendizaxe adaptada de contidos de infantil e primaria, completándose con obxectivos orientados ás necesidades específicas destes rapaces. Todo a través dun programa persoal e individualizado para cada un deles. Cada alumno ten unha programación individual onde se marca un poquinho os obxectivos para cada curso, vale? Estes programas condicionan cada neno, é dicir, cada neno ven con unha capacidade moi diferente, con unha actitud moi distinta, con un nivel totalmente diferente, entonces eso condiciona os obxectivos que se van aí a plasmar. Para iso, os nenos están no centro de 9 a 5 realizando distintas actividades e recibindo diferentes atencións. A intervención educativa pasa por o traballo, sobre todo polas mañáns, mediante os tutores, en aula, que entran máis dentro do académico, pero intervindo sobre todo en aquelas áreas donde os nenos con autismo, con trastorno espectro autista, necesitan máis intervención. E logo pola tarde que estamos levando a cabo unha especie de programas intercentros que se fan en conxunto con nenos das outras clases e fanse pois, en torno a uns programas pois, de ocio, de comunicación, de autonomía, que para realizar esos aprendizaxes que se fan a nivel o individualizado ou a nivel de clase. Para atallar canto antes as alteracións de comportamento que xeran os trastornos de espectro autista, é fundamental a detección o máis tempera posible dos mesmos. É moi importante que a intervención sexa o máis precoz posible. No momento que surxen os síntomas, independientemente de que eu teña ou non un diagnóstico definitivo. Porque o que axuda a súa evolución, basicamente, é a intervención e unha intervención especializada, non? A aparente normalidade que moitos destes nenos amosan no seu desenvolvemento inicial fai que as súas alteracións sexan detectadas tarde. Mais o seren descubertas, débese realizar unha intervención psicopedagóxica adecuada ao rapaz e á súa familia. Normalmente, cando se inicia con eles en o que sería atención temperá, non? Hai áreas especificamente se traballan que son a comunicación, a intención comunicativa, sobre todo. Eles son nenos que, cando son moi pequeniños, cando falamos dos 18 meses, hai determinados síntomas como o feito de non sinalar co dedo, de ter unhas maneiras alteradas de pedir. Esas maneiras, eu, quizás o primeiro no que tens que intervir. O Colexio Duques de Lugo acoden 37 rapaces con diferentes trastornos de espectro autista. Todos eles reciben atención adaptada, mas non do mesmo xeito. Temos alumnos escolarizados en dúas modalidades distintas.
En escolarización total e en escolarización combinada. En escolarización total, como o nombre indica, son nenos que asisten os 5 días da semana e as horas totales de escolarización no noso centro. Son nenos que necesitan moitísimo apoio, moitísima intervención específica no que sería o propio trastorno. E logo hai nenos que están en escolarización combinada, acuden ao centro ordinario para poder beneficiarse, digamos, das intervencións curriculares cotidianas como calquera outro neno. Se ven o seguimento de cada rapaz é sempre continuo e personalizado, a escolarización combinada exixe a maiores un traballo conxunto cos centros ordinarios na análise da evolución dos rapaces. Nos temos que estar continuamente aportándolle, digamos, esas particularidades que ten o neno con autismo, que exixe esa intervención moito máis específica, e ao mesmo tempo eles nos aportan, con respecto á relación co resto dos demais alumnos, como funciona, como fai un seguimento do currículum ordinario. E ademais, a implicación das familias na etapa formativa dos nenos é igualmente importante. Sobre todo os pequeniños, cando entran, a evolución suele ser grande, porque son nenos que ao mellor pues, non controlaban esfínteres, a nivel de alimentación pues, prácticamente non comían nada. Entón, os primeiros cambios suelen ser moito máis rápidos. Aí exixe que nos coordinemos cas familias para que logo na casa se manifeste de alguna forma eses avances, esas melloras. O aula é o punto de referencia para os pequenos grupos de alumnos. Neste espazo, as fotos e os pictogramas adquiren unha gran importancia pola súa fácil asimilación. O traballo organízase diariamente para cada rapaz a través das súas axendas, unha sucesión de cadriños con debuxos das tarefas a realizar as que lles van dando a volta cando estas están rematadas. E para inculcar a orde nas accións destes nenos, o traballo realízase sempre de esquerda a dereita e de arriba a baixo. En cada centro de educación especial de Aspanaes, un membro do equipo psicopedagóxico encárgase de seguir a evolución dos alumnos e de asesorar os profesionais e as familias. Cada neno é un mundo e entón hai nenos que teñen unha evolución boísima, boísima e que moi pronto van adquirindo novas cousas e moi pronto van adquirindo linguaxe e intención comunicativa e demais. E hai outros, en cambio, que a súa evolución é moito máis lenta ou son evolucións a saltos en ocasións, ou cada neno evoluciona de maneira completamente diferente, non hai unha pauta, digamos, única, non? Pero a intervención é básica, evoluciona en mellor ou peor, sin intervención, desde logo, non evoluciona. E que hai máis alá da formación escolar destes nenos? A integración no mundo laboral é unha cuestión aínda moi dificultosa. A súa integración é complicada porque a situación empresarial é a que é e costa sensibilizar as empresas sobre a integración de rapaces que moitas veces necesitan moitos apoios, incluso á hora de traballar, ¿no? Por outro lado, en determinados traballos serían moi, pero moi competentes, incluso máis posiblemente que outro traballador, porque eles todo que son as tareas mecánicas moi estruturadas e demais, que digamos que o 90% dos traballadores nos aburren máis, non? Por chamalo de alguna maneira, eles sí que realmente funcionan super ben en ese tipo de tareas e son moi, moi eficientes. Mentres tanto, no Colexio Duques de Lugo e nos demais servizos que ofrece Aspanaes, a loita pola mellora na calidade de vida deste colectivo está garantida, buscando o dinamismo e a participación na etapa evolutiva das persoas con trastornos de espectro autista.